¿Cómo estades? Bos días. Bos días. Grazas por recibirnos aquí. Que ambiente aquí hai neste Centro de Formación Profesional Compostela. Coñecerás xente polo famosísimo Lamas de Abade. Este ano 60 anos desta escuela. Yaiza, Beto e Emily. Estudantes de cociña, cada un no seu nivel, non? Vos sodes parte do futuro da cociña galega. Onde che empezou a ti a vocación, Emily? A min empezoume desde pequena, a verdad. Meus pais guiaronme moito a seguir este camiño. Depois, cando entrín aquí, meus profesores, un amor, ensinaronme todo o que hai que amar na cociña, tamén os estreses que provoca, pero igual, creo que a partir de todas esas persoas, creo que empecé a amar moito máis a cociña. Animaronte os teus pais, porque é unha profesión dura, Sí, non? dixeronme que seguira os meus sonos, porque non me iba a dedicar a algo que non podía, sabes, dedicarme. Entón dixeronme, gustache a cociña? Métete a cociña, como se caes, te volves levantar, pero sigues adiante que a cociña. E así foi. Beto, dices unha historia un pouco diferente, porque dinos de onde eres, De Camariñas. De Camariñas, Sí. Ti tes na casa hotel familiar, Sí. non? Entonces, ti xa sentistes de cativo que este era o teu camiño ou que? Sí, desde pequeno sí que é verdad que sempre me advertiron que non é un camiño fácil, pero sí é un camiño moi bonito, e sempre me despertou curiosidade e gustar moito o tema de cociñar e de eso, de ver como funciona un negocio. Ti se tiñas ese negocio na casa, xa cociñabas de pequeno ou que? Como te movías? Sí, ou foi despois? desde pequeno xa me quería eu entrometer na cociña mentres que ele estaba no restaurante, despois nos tempos así máis descansados, e mira, fais así e tal, e sempre me chamou moita atención. E ti, como che empezou isto? Pois eu, desde pequena, eu cociñaba ca miña avoa, sempre estábamos facendo algo, e ela sempre me aclaraba que era bo que me metera a cociña, porque ao final ela decía que tiña futuro neso, que me vía o futuro. Entón, ao acabar a eso, pois vin a oportunidade de meterme ao ciclo de cociña e creín que era a mellor oportunidade de todas, porque ao final é o que me gusta. Cheguei aquí e os profesores fantásticos, todo enseñanche super ben, e se é o que che gusta, pois... Hai moito traballo na vosa profesión, pero, Emily, hai xente que o deixa, que é un ejercicio de honestidade tamén. Por que crees que a xente o deixa? Eu penso que teñen unha idea diferente da cociña, que é máis relaxada, o sea, non tes moita presión, penso que non están conscientes de todo o que pos cando estás nos fogóns. Entón, penso que realmente vanse por eso. Pos chegan aquí e ven a realidade, algúns deciden marchar porque non lles gusta esta situación. Para vos, Yaiza, que dirías que é o máis duro de ser un cociñeiro? Pois os momentos de estrés. Cando crees que algo che sale mal, estás aí que crees que non podes máis, pero ao final acaba che saindo. A min ten me pasado que... Un pouco os tempos, ou que? Claro, sí. Vale. Os tempos de pensar que non chegas a servirlle o plato ou calquer cousa, é estresante eso ao final. Tenche pasado, ibas a decir? Sí. Ten me pasado que creo que non chego, ao final o meu profesor dime, sí, chegas de sobra, pero igual estresaste, porque... Beto di que sí, que é o máis duro. O que máis Sí. che chamou a atención por decir, esta profesión, ollo, Claro, o margen de error é mínimo. Moi mínimo, é horror casi prohibido. Gustaría preguntarvos que queredes ser, porque ao final estar nunha cociña pode ser na dun hospital, na dunha empresa, ter un restaurante, traballar nunha cafetería que cociñe. Ti que queres ser, Yaiza? Pois a min sí me gustaría ter algo, un restaurante. Pero que pasa? Que antes de botarme a eso, gustaríame coller máis, saber máis da cociña. Ao final, porque se te sale mal, despois entonces entrar sabendo todo sobre a profesión para poder levar... Para facer un camiño, despois lanzarte ti mesma. Carai, emprendedora. E ti? A mí gustaríame seguir tamén co negocio de meus pais Ti na casa? Sí, cando termina a formación e tal.
xa ir para ali directamente. Carai, coller o negocio outra xeración, aí tes unha boa papeleta, Sí, pero bueno, antes estar con eles e despois cando chega o momento, coller eu as riendas do asunto. Emili estuvo xa facendo prácticas nun hotel galego. Que sensación che quedou? Che marcou un pouco por decir o que ti queres ser ou non? A verdad, sí, marcoume porque vin todo o proceso que é levar un restaurante, un hotel. Entonces, aí empezas a decir, bueno, quero seguirme dedicando a esto porque gústame como é levar un restaurante, como é crear unha carta, como é levarte cos teus compañeiros, ca brigada. Entonces, aí dixen, gustaría meter ou un hotel ou un restaurante. Falas do ambiente na cociña. Canto se fala desto dos cociñeiros famosos que a veces se contan que mal trataban a xente nesas cociñas? Como credes que debe ser o ambiente nunha cociña? Ou como sentides vos? Porque vos cociñades en tempo real, cos vosos compañeiros de forma real. Como ten que ser o ambiente para que funcione unha cociña? Pois eu creo que relaxado, o máis relaxado posible. O sea, non andar con lentitud, podes andar con prisas, pero sin estrés, porque se te estresas moito, ao final estresanse todos e é un caos, e non sale nada do que ten que sair. Entonces, con calma, sempre andando rápido para acabar o teu prato ben, pero o resto... Hai gritos nas cociñas? Vos que estades aprendendo, Beto? Hai. Por que? Por momentos que hai que eses sí. gritos? Porque ao final estamos dando un servicio, a comida ten que chegar unha hora e ao mellor estamos facendo algo malo sin que tal, a presión está en todos, esa reacción porque necesitas que a comida chegue en bo estado e a hora que ten que chegar. É unha presión aguantable, Emili? Ti que estuvestes fora de aquí, vistes, bueno, outro aspecto de como é o traballo, é unha presión necesaria, se aguanta ben, cale un pouco aí a clave. A verdade é que penso que pode ser a veces unha presión que dis ti, necesito esa presión para sentirme segura de que podo sacar adiante. A veces penso que é unha presión un pouco innecesaria porque podes chegar ao tempo, pero che meten presión e dis ti, a ver, eu penso que chego, pero debería haber e non presión, pero tamén depende da persona e do servicio que vas dar. Ti tes un referente galego na cociña, un cociñeiro que admiras, quen é? Sí, Manuel, o do Retiro da Costiña. A verdade é que cando fun ali sentínme moi ben, explicounos o seu proxecto, como fixo, como levou a cabo conseguir esas estrelas. A verdade gustame como poden salir adiante e crear o seu propio negocio. Vos admirades, Beto, algún cociñeiro? Non ten por que ser famoso. A quen admiras ti? A ver, eu mismamente admiro a miña nai mismamente, porque Claro. o sea, ela sola é capaz de sacar moito adiante. E admiro, e digo a ver se algún día poderei chegar a facelo. Claro, claro. E ti? Bueno, pois eu sempre a miña avoa, que foi quen me levou por este camiño, ao final sempre foi quen estuvo aí comigo. A cociña se lle dá espectacular, eu sempre lle dicen que ela varía como eso. Ela díxome que non, que xa estivo traballando e que é un estrés constante, pero sí, a miña avoa. Gustaríavos traballar, inda que sea nunha etapa, ou aprender nun estrella Michelin? A min por parte sí, porque é unha cociña creativa e son cousas que é complicado ver en outros sitios e canto máis aprendas é moito mellor para levar a cabo despois ter un negocio e tal. Canto máis aprendes, mellor. E ti, Yaiza? Sí, pero non sempre. Aprender sobre eso sí, pero non estar toda a vida nun estrella Michelin, a verdad. E ti, Emili, que tes aí ese Manuel Costiña como referencia? A mí, na verdade, gustaríame moito. O simple hecho de aprender como fan eles as cousas, como son tan ordenados, como consiguen esos premios, por así decirlo. Non sei, pareceme algo interesante. Todo o que fan ali, os platos e todo. Ao final, sempre nos din os vosos profesores eso de a xente hai que darlle de comer. Vos credes que a xente hai quen ven aquí dicindo imos a facer esferas e non cocido, por exemplo? Pasa eso que hai quen ven algo engañado ou non? Eu creo que sí. Sí? Porque teño escoitado, pero ao final
Isto é importante, pero non é o máis importante. Primeiro tens que saber facer unha boa comida, despois xa tendrás tempo para saber facer unha esfera ou calquer cousa así. Máis callos e menos esferas ou que? No, todo convive, obviamente. Pero que dicir, un cociñeiro ten que aprender esa base dos bons fondos. Ves eso, sí? Ti que ves nunha cociña da casa, sábelo ben ou que? Sí. E ti? Eu penso que tamén deben saber unha base e todo eso, e depois a aprender máis cousas. Sabedes que sodes unha profesión moi demandada. Hai algo que vos dé medo no voso futuro do que exige un restaurante, da peor cara que ten todas as profesións? Hai algo que vos preocupe? Sí, non conseguir ao final avanzar na cociña e non, sabes, non quedarte sempre no mesmo sitio. Eso sí. O sea, non chegar ao que ti queiras, o que ti deseas. E ti? Pregunta os horarios, os festivos? Non, non é eso. No, eso non me asusta porque, bueno, xa o vivo casi día a día, sei que fin de ano festivos son días que ao final non te podes afar deles, sempre cando hai unha temporada baixa. Pero si me asusta que, por exemplo, ter un negocio e conseguir esa rentabilidade que non sea posible conseguila. Claro, moitos casos de cociñeiros que Sí, ao final teñen que cerrar, sí. tendo moitísimo talento, non? Si é triste porque non todos están por o mesmo cociñeiro que seas capacitado para levar o negocio. Eso, bueno, é o que me asusta un pouco. Claro, Emily, o que che dá un pouco de apuro ou preocupación? Penso que non chegar ao que aos propósitos que teño, non chegar a saber tanto da cociña, non chegar a ter un futuro ou cansarme simplemente de estar nunha cociña, polos horarios, non ter moita vida, o esfuerzo que ten todo isto, que vai para persoas, non saber como levar un negocio porque é bastante complicado, simplemente tamén ca xente que estás traballando nunha cociña porque pode ser moi complicado. Claro, que vida e vocación estén equilibradas. Moitísimas gracias aos tres que estades perdendo clase. Quen pense onde está o futuro da cociña en Galicia, pois eles son un exemplo, chámanse Yaiza, Beto e Emily. Gracias, sodes moi amables.